1961, Carlos Casares comienza a estudiar en la Universidad de Santiago de Compostela Filología Románica. En 1967, licenciase. Cuando llega a la universidad, Carlos comienza a escribir contos en galego. En 1968, péchase con unos amigos en la facultad durante 3 días. Esto supone para él un feito decisivo, ya que es el punto de inicio de reivindicación de Galicia. Ali, lo topamos. ¿Ves? Dice que no era de pasete. Sabedes que en 1961 Casares comenzou a estudar na Universidade de Santiago. O comezo viña a casa de Ramón Piñeiro con frecuencia. Si, aquí conversaba con él e participaba con outros mozos galeguistas que unha serie de seminarios sobre Europa impartidos por Piñeiro. Foi un punto moi importante para o galeguismo. Neste estadio, a Asociación Democrática de Estudantes, da que Casares formaba parte, organizou o concerto do cantautor Raimón. Este autor escribía cancións en catalán e foron traducidas ao galego. Neste concerto tamén apareceron os primeiros cartéis e consignas en galego. Ademais, creouse un panfleto, un folleto, para seguir este concerto en galego. Como membro de ADE, que era a Asociación Democrática de Estudantes, en colaboración con outros membros, organizaba neste colexio conferencias sobre problemas políticos e sociais. ADE foi a asociación que a principios dos 60 levou o peso da loita estudantil na universidade. E aquí estamos no Café Cantábrico, que iso en día xa non existe, pero antigamente Carlos Casares viña aquí en un cuarto deste café, intercambiaba libros prohibidos, mantiña conversacións sobre a lengua galega. Carlos Casares e seus compañeros impartían clases de galego e sobre todo falaban nesta lingua, porque dicían que era o mellor xeito de coñecela. En tabernas como a que había aquí, Carlos Casares e outras persoas daban clases en galego, conversaban na súa lingua, xa que a conversas para eles era o mellor xeito de acceder ao coñecemento. Antiga cafetería do Burgo das Nacións, onde o profesor Aranguren deu unha charla que acudiu tanta xente que ata a policía enterouse e viñeron a deter a Carlos Casares e Aranguren. Sí, onde dixeron que ian leválos a casa e foron a comisaría. Sí, enganado nos ven. Sí. Nesta comisaría foron retidos Aranguren e Carlos Casares pola charla que organizaran sen ter ningún tipo de permiso, aínda que, finalmente, as dilixencias foron retiradas. Carlos Casares acudiu a esta librería en busca dun libro prohibido de Arcadio. En lugar disso, o traballador do lugar ofreceulle revistas pornográficas. Nena, sabedes onde estamos? Estamos na cafetería de Erguin. Nesta cafetería, Casares e López Casanova tomaron o seu primeiro vermú despois de comunicarse. Aquí tamén veo con Arcadio, despois de coñecerse na Facultade de Filosofía e Letras. Estamos no Hotel Compostela. Aquí Casares, cando era diputado, fixo unha reunión con Piñeiro e outros membros do seu grupo parlamentario, o PSOE, para tratar o tema da capitalidade. En os anos 65 e 67, Casares e membros do grupo de ADE fixeron no baixo deste hotel reunións para tratar diversos temas. Mira, Sara, este é a Praza do Toural. Aquí Carlos Casares e os seus compañeiros fixeron unha manifestación en contra da Garda Civil pola morte de 3 labregos. Si, este evento acabou moi diferente, finalmente acabaron manifestándose pola concentración carcelaria. Con ocasión da manifestación organizada na Praza do Toural, un policía que supervisaba o evento púxolle a Carlos Casares unha pistola nos fociños. Este policía quería parar a manifestación. Pouco despois de regresar de Bilbao, Casares cede aquí con Cristina, a que el coñece no tren e será a súa futura muller e outros amigos. Atopábase o bello restaurante Chitón,
onde Casares cenou con Casal, Conde e Piñeiro e Paco Vázquez, cando acababan de ser elixidos deputados por Galicia no primeiro goberno autonómico. Negociaron se podían formar un grupo independente, pero al final permaneceron a persona. Mira, este é o Pazo de Xelmires. Sí, aquí estivo provisionalmente o Parlamento de Galicia. ¿En que ano? En 1981. E aquí tivo lugar a sesión de investidura de Fernández Albor, a quen lle deron o seu voto Carlos Casares e outros tres galeguistas independentes do grupo do PSOE, en contra da opinión xeral do partido. Así se publica a obra de Carlos Casares, Vento Ferido. Aquí hubo una librería en la que se preparó un escaparate con una foto de autor y varios ejemplares del libro. Estos ejemplares vendéronse rápidamente. En esta oficina de correos, Carlos Casares recoge un paquete con su primer libro editado, Vento Ferido. No ano 1993, Casares é nomeado membro vitalicio. Sí, para a comisión rectora deste centro. Estamos na casa da Parroquia da Casa da Cintaro. Casares foi nomeado presidente deste club. Foi no ano 1995, que isto era unha asociación vinculada ao PEN Club Internacional. Estamos na Consello da Cultura Galega e nesta biblioteca facíanse e fanse actualmente as sesións plenarias. Que tivo que ver Casares con isto? En 1996 Carlos Casares foi elixido presidente do Consello da Cultura Galega. Este é o Centro Galego de Arte Contemporánea. Aquí Carlos Casares celebrou o Día de Poesía con Dere Cuarco, Tehuelso e Lunga. Ambos gañaron o Premio Nobel de Literatura.